Dalle, Miguel, dalle ti. Un bloquea aquí o paso e todos para arriba. ¿Son todos otra vez? No. Perfecto. Puede continuar. ¿Cuál es echando furgoneta? Hola, boas noites. Mire, unha cousiña. Usted tivo unha condena, non? Sí, Unha condena do juzgado, do penal. Por que foi? xa falla. Por unha alcoholemia. É dicir, perdiu o permiso de conducir durante 8 meses. Vale, mire, non realizou o curso. No, Sabe que ten que realizalo, senón comete infracción administrativa cada vez que conduce. a nin o xuez que me quitou o carné non me rexar de curso, A ver, se non ten tempo, comete infracción administrativa cada vez. Hai unha sentencia que teñen que depender ser isto. Vamos a verificalo agora na base de datos da DGT a ver que é o que aparece. Pero eu quero confiar no que usted me di, que eu perdiu únicamente 8 meses, e Si o curso non o fixo, se digo non. si é así, pois tramitarase a infracción. Si, o curso non o fixo, deso estou completamente seguro. Vale, denos un segundiño e decimos algo, vale? Se está en período de condena, comete delito. Si está fora do período de condena, menos de 2 anos, infracción administrativa. Hacia arriba, hacia arriba. Hola, buenas noches. Buenas noches. Sí. ¿Tiene la documentación del vehículo consigo? Sí, ¿me la podría presentar, por favor? Sí. No. Ahora mismo el vehículo está estacionado, ¿vale? Una vez me entregue la documentación, retire las llaves del contacto. ¿Sí? Vale, perfecto. Vale, perfecto. Perfecto. Espera un momento, ¿vale? Sí, pero... Eu, mira, Sí, dígame. eu soy moi nervioso. Sí. Teño que TDAH, a mí me está Vale, pues mire, por ahora... Por ahora va a estar ahí, un momento, ¿eh? Luego ya si eso... Resulta muy difícil. Sí, Sí. pero bueno, en el vehículo puede estar. Puede No, conducir, pero ¿no? me resulta muy... No, Sí. no es conduciendo ni nada. Soy muy nervioso, o sea... Vale. Si me tiene que decir y tal, si puedo salir un momento a ponerme de pie, se lo agradecería. Me da un segundín y ya puede salir, ¿vale? Un segundín solo, ¿vale? Hay que hacerle al polidrogas, sí. Acompáñeme. Sí. Sale. Sí, sale del vehículo. Ya le ayudo yo. No, porque Ahí. soy muy nervioso. Listo, mire. Vamos a realizar una prueba de alcoholemia y de drogas, ¿vale? ¿Bebió algo usted hoy? Sí, algo sí. Algo bebió, ¿no? No. ¿Qué tal? ¿Has hecho alguna prueba? Sí, vale. Al ser un militar, sé cómo van estas cosas, es normal. ¿De collaire? Perfecto. Retira la boquilla. Se sé que boda, o sea, Dale si positivo, por favor. ¿en qué? En algo. ¿Cómo estoy? ¿Verías alguna persona que se fixera cargo do coche? Ahora privado. Claro. Sí, pero sí. Vete chamando ahora rápido, dale. Es verdad que no puedo levarlo todo. E das unha tasa moi alta no alcoholímetro. Non pode ser. Espera un momento. Deixa-me falar un momento. E ahora mismo das unha tasa moi alta. Esa tasa non vai baixar. Non hai nadie que pode levar o coche a unha plaza a pasar e tal. Chames tú, vale? Chame él, Vale. Porque é porque responsable. estamos de broma. De verdad que esto Pero non estou de broma, non se sei. vale? Pero o que estou dicindo, tengo un desanimado. Eu non tá, eu aparco o coche. Un día me debo de ir agora para a miña casa pedimos a vos e dixen, tan igual que non vou mal. Dimos, ademais, que non parei, non din a volta, non dixen un porque dixen, Sí. acabo de ver as luces e tal, e dixen, mira, me para, que teño que deixar o coche, deixo, pero non é pa... Ya os digo, mira, Non, sí, O tema do alcohol é o que se digo, ¿da o non da? Eu entendo. Pode dar... Se de sobra, E vostede Sentirse é Sabe rápido. de conducir. Non é así, claro, xa sei. Pero este non é o caso. Sí, Non estamos aquí para axudar. non o veo. Pero... Eu entendo que estáis para o que está. Claro. De collaire? Xa, agárralo. Collaire, vamos. Que aí non tedes moito poder vir un para aquí, No, paraches. No, Coita. escolta, non te non. Foi un problema teu, vale. Entón, este é a siguiente, vale? Vale, Isto é serio, vale? mira, con. Mira, escoita a mí agora un momento. Si volve a pasar isto, Sí. espero que non, pode ser unha negativa, vale? Que soa que enviar as cousas. Vale. Vale, vamos a hacerte unha prova de drogas, vale? Chuló. Que xa heches algunha vez? Unha vez. No, como dixeron, tomaron polo... Metes o algodón na boca, empápalo en saliva, vale?
Deixou bastante tempo, que se ten que poñer a cruz. Alfa, recibe. Caliente. Mire, esta persona ten moita medicación no vehículo, a persona que lle está facendo as pruebas. Había que falar con el, vale, despois podedes valorar aquí un pouco o que hai, e se é necesario facer informe á jefatura, pois fais. Vai te dar positivo porque eu teño TDAH. Eu teño jubilado fai 10 anos e teño unha pensión e me dan, eu teño que tomar unha vitamina. Gestiona o tema do coche. Vale, a ver se podes chamar a alguén que te Si non sei seguro que No, está aquí, me pagaron tal. E pode mover o coche 2 cursos máis para arriba, dentro un pouco chame, non te preocupes. Eu xa sei a medicación que teño e eles poden ir o que tal que eu teño un tal e está recetado, o sea, non te preocupes. Mira, este vehículo que vimos xo que tiña documentación da medicación e tal. No, pode ser que teña. Veña, pois vamos a ver se ten. E claro que sí, estou da farmacia. Mira, Receta ou algo. home, claro, Claro, pero é donde ten. Eu iso lle pido algo que acredite a documentación. Non a documentación, non a medicación. Non sei se ten a A receta. medicación pode ser súa, pois... No. Claro, por eso lle pido. Medicación que veña aquí. diagnosticado con alguna enfermedad? Sí. Claro, eu estou pensionado de fai 10 anos. Isto que eu vai dar a usted, metanfetamina, isto da farmacia. Sí, pero escoítame un momento. Para evitar o tema de ir ao hospital, se Non ten hai algo. problema comigo. Claro, pero é un engorro para vosotros e para nós. No, para mí non é, porque o coche ten que levar... Ah, para vos sí. Para nós sí. Pois para mí non. Vale. O sea, que me paraches, o coche vai ir a tal e vos tedes que facelo. Se non tal, a mí debe onde queira. Vale. Entón non é gorro para mí, é para vostede. De feito, estou jubilado fai 5 anos, porque 5 anos non, 7, porque eu estou no ejército, estou en Irak, en Pergida, e máis tal, e teño esta receta por TDAH e tal. Se queres decir, vamos, non hai problema. Entón, entendo que non ten nada que acredite a documentación súa. Sí, me como que non. Esa medicación pode ser súa, como pode ser de calquera persoa. Vamos ao hospital. Veña, Todos. que temos que facer a segunda proba. Non hai ninguna broma. Vale. Estou jubilado por él. Ten problema, vale. Estou jubilado por él. Eu que me mejor que me toquen os buenos. Non é por mal. Teches positivo en drogas, vale? Sí. Teches positivo en alcoholemia, unha tasa penal, vale? O martes que ven vas a ir ao xulgado. Tes un juicio rápido o martes que ven. Na proba de drogas, vou explicar. Teches positivo en cocaína, vale? Ahora vamos a hacer unha segunda proba que paga o concello, que vai ao laboratorio. E nós, nesa segunda proba, vamos a especificar o que tomo. Claro, é o que te estamos explicando. Eu xa sei que iba a dar alcalde, porque a prova que me vais a facer vos, o medicamento que tomo, xa sei que iba a dar positivo. É o que teño que tomar eu o día. Eu xa sabía. O que chamou antes vai vir ou non? Si vai, cando eu chame ben. No, chama xa. Non, se chamou. Chama xa. É que se non vai ir a grúa con el. Non vai a grúa. Claro, pois por eso. Podo quitar a mesma boca. Non podes quitarlo. O dando como queres quitar. E que tasa dá? 0,72. 0,72. Sí, y luego está gestionando el tema de que alguien le haga cargo del vape. A ver si consigue. ¿Cómo va la gestión? Non hai problema ningún. Meu irmán, se non meu irmán, meu outro irmán, se non... De canto tarda? Claro, porque yo que ya digo, Non fuimos sei, por aquí esperando para que retiren o vehículo. Ola, non, tío. Vostede entenda, está o vehículo no medio da vía. Porque vosotros preparaches o vehículo. Porque vostede non pode cocher o vehículo máis. Sí, veña, porfa, cárgao. Venga, nada más, venga. Subes ventanillas si lle fai falta, vale? Como ya vos subís se non teño as chaves do coche? Non te las chaves, ¿dónde están as chaves logo? Falle sitio aí a grúa, que vaya cargando xa, veña. Estamos no coche non as vi. Ahora sí, Son dúas. ahora sí. Ahora son mil. Non me fades enfadar, Vale, vale. No, a mí por favor non me tomen ni Dios. Escoítame, estamos traballando, vale? Sí. Fai o favor e continúa, con usted xa acabamos. Non temos nada máis que falar con usted. Vostede tampouco. Pois entonces non este aquí molestando, vale? Non estou O que le estamos pidiendo, por favor, es que se vaya para casa. Ahora Mismo sí. Estamos Estamos realizando un control. El non quero ir para A mí casa. pareceme ben, pero entón non moleste. Vale, perfecto. Guarde silencio, non se acerque. Guarde silencio. Silencio non se acerca a nadie. Non me Vale. mande para casa usted. Venga. Bueno. Vale.
Vergüenza. Vale, veña. Botadelle unha man ali a recoller o enrollable todo, porfa. Ahora, unha vez que rematamos o control, vamos a falar cos compañeros de atestados, vale? Que estiveron con nos acompañándonos para ver que resultados obtivemos. Hola, boa noite, que tal? Como foi entonces todo? Ben, Ben, Que temos? 4 condutores que deron positivo, Sí. un en vía penal e houve 3 condutores que deron positivo en vía administrativa. houbo 2 denuncias por drogas. Sí, houve dos conductores que deron con presencia de drogas no seu organismo, e tamén fixémoslle unha segunda proba de contraste que vai enviada ao laboratorio do OSC e dentro dunhas semanas chegará o noso resultado de contraste. Moitas gracias. Gracias. Venga, boa noite. Hasta logo.